Os candidatos do Partido Popular e do Partido Socialista non teñen legitimidade en estes momentos para presentarse diante da cidadanía con propostas para frear o paro e reactivar a nosa economía, cando os seus gobernos, os gobernos dos que eles tamén forman parte como representantes dos seus partidos, nin en Madrid nin en Santiago fixeron nada ata agora. Ni uns nin outros estiveron como estivemos os homes e mulleres do BNG ao lado dos traballadores e traballadoras. E o Bloque Nacionalista Galego si o fixo, porque somos unha forza política coherente. E por iso hoxe podemos presentarnos coa cabeza ben alta e con toda a legitimidade diante da cidadanía co noso programa. Un programa realizable, feito dende a xente e para a xente, pensado fundamentalmente para dar continuidade á transformación que iniciamos nestes 4 anos. O BNG si cumpre os seus compromisos, si ten o aval do seu traballo para presentarse novamente diante da cidadanía para dicirlles que queremos o seu apoio para dar continuidade a este labor. Pero ninguén nos pode dar leccións aos homes e mulleres do BNG e aos nacionalistas en esta cidade de que significa realmente comprometerse e traballar dende a honradez, dende a transparencia e dende a escoita constante á cidadanía do que é traballar por esta cidade.